o que sería caído por parte do señor Rueda no debate do Estado da Nación é que anunciara un plan para reducir a estadía, a espera, nas listas de esperas galegas. Pero lonxe de facer isto que fai é, pois bueno, facer, digamos que, políticas en contra da xente traballadora do noso país. Porque que nos quere decir o señor Rueda? Que os traballadores e traballadoras galegas que están de baixa están facendo o conto, non están enfermos. Que é o que quere decir o señor Rueda? O señor Rueda con esta declaración está criminalizando a xente traballadora de Galicia? Que é o que quere decir? Está dicindo que minten os profesionais? Ten na súa man a posibilidade de arranxar isto. E o máis importante, podería pôr exemplos persoais como calquera de vostedes que estarán en lista de espera na sanidade pública galega, e ten na súa man a chave para arranxar un problema fundamental. Desde logo é vergoñento que a proposta que ten o presidente da Xunta de Galicia xustamente vaya na dirección contraria do que hai que facer. Pero como xa fixen noutras comunidades, a min dame mágoa, porque son unha persoa que non me gusta ter que facer isto, pero se teño que interpor recurso de inconstitucionalidade, como xa fixen gañando en Castilla e León e noutras comunidades, pois terei que facelo, pero defenderei eu aos traballadores e traballadoras galegas frente aos ataques do señor Rueda.